As veciñas e veciños do barrio das Gándaras e de Paradai non poden estar máis tempo agardando polas mentiras continuas do señor Feijóo, do señor conselleiro correspondente e incluso do señor edil do Partido Popular, que parece que se erixe en delegado da Xunta en Lugo para sementar dúbidas e máis dúbidas. A única realidade dos veciños de Paradai e das Gándaras é que as obras de Plan Paradai continúan paralizadas. Por lo tanto, o BNG vai presentar iniciativas no Parlamento Galego para reclamar xa que se executen dunha vez as obras. Os veciños e as veciñas de Lugo xa están fartos dos incumprimentos do Partido Popular. Partido Popular que leva xa unha legislatura pasada e vai na segunda sin facer absolutamente nada, nada máis que prometer cousas polo periódico que logo, á hora da verdad, nunca se cumplen. Non aparecen os fondos, ni se executan as obras, como se pode ver, mandaron as máquinas, estuveron aí unha semana e retiráronas como unha afrenta a todo o vecindario destas dúas barriadas importantes da zona de Lugo.